¿Quién anda ahí? Xogando covento entre hórreos e cruceiros, bailando cantigas nas ondas do mar. ¿Quién anda ahí? Agarimando a pelca a area das súas praias, arrecendo de sal mariñeiro en cada bocado. ¿Quién anda ahí? Mirándolle os ollos e debuxando sorrisos a cada visita. ¿Quién anda ahí? Escribindo a historia en pedra, entre tradición e espiritualidade. Porque con barro non é só para visitar, é para lembrar, vivir, sentir. Vota por con barro, porque este ano o pobo máis bonito e bo de España ten que ser galego. Con barro é único.